En pleno corazón da Ribeira Sacra facemos hoxe un parón en Chantada para descubrir o seu centro histórico. Ubicada nunha situación privilexiada onde o viño dá identidade a este enclave, cada vez máis preto de ser declarado Patrimonio Mundial, a localidade chantadina destaca polo seu fermoso casco antigo. Iniciamos este percorrido empedrado na Praza de Santa Ana. Pasaremos por varias rúas onde as casas chantadescas, con galerías tradicionais, seguen os patróns da clásica arquitectura civil galega ata chegar á Praza do Cantón. Aquí destaca a Casona de Lemos, hoxe convertida na Casa de Cultura. Esta construción do século XVI contrasta con outros edificios de estilo moderno como a Casa da Xuventude. Xusto en fronte, álzase a Igrexa de Santa Mariña, máis coñecida como Igrexa Vella. É o templo máis antigo da localidade, de planta cadrada e unha única torre. Chama a atención a súa fachada neoclásica. A visita faise máis amena os días 5 e 21 de cada mes, cando esta praza se enche de produtos locais nos días de feira enchantada. Outro dos edificios a mencionar é a Casa do Concello actual, antigamente prisión municipal. Se continuamos descendendo pola Alameda, atoparemos o paseo fluvial do río Asma, onde se atopa un bello muiño tradicional, signo cultural moi significativo para os chantadinos.